Compaña percorre os escenarios. O mago Teto atopouna ao volver dunha verbena e agora desprega todos os seus trucos para desenmeigarse. O espectáculo bebe das fontes do realizador Tim Burton e das lendas e das tradicións de Galicia. A Santa Compaña está aquí, como así, recorrendo os camiños, na procura de almas en pena que vaguen eternamente con él. En unha destas dan co mago Teto volvendo dunha verbena. Para desfacerse da maldición, o artista inicia unha viaxe na que atopará os seres máis máxicos da tradición galega. Todos os últimos 2 anos foi ler todo o que encontraba sobre Galicia, sobre os seres máxicos, seres mitolóxicos. Entón aí te encontras pois a Dama do Castro, que é un ser mitolóxico que vivía en palacios de cristal, que hai en palacios de cristal baixo os castros celtas, o xureo ergante, as meigas que non poden faltar en Galicia, porque habelas hainas. 20 xogos de maxia que tocan todas as especialidades, dende grandes ilusións ata xogos de preto como as cartas. O mago Teto levaba 10 anos con este proxecto na cabeza, unha mestura de maxia, teatro e música en directo. Na maxia da Santa Compaña traballan 12 persoas, entre elas 4 músicos que tocan en directo. O bielorruso Vadim Yugnievich compuxo a banda sonora do espectáculo, con referentes declarados. Pelis de Tim Burton tiene así ciertas influencias también de compositores clásicos del siglo XX y otros temas que hay un temiña que está composta para escena en casa de xudeo, que está el estilo de klezmer. O mago Teto iniciouse neste xénero por casualidade aos 13 anos lendo un libro de Tamariz. Cunha coidada produción, este espectáculo é un importante paso adiante na súa carreira profesional. Para finais do ano que ven, agarda levar a maxia da Santa Compaña de xira por América do Sur. Polo de agora vaga polos teatros do país. Cóidense de atopala calquera noite.